do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra, señor Rodas, para formular a súa pregunta. Bos días, señorías. Bos días, señora conselleira. Hai 2 meses ardía o Pedregal, o Monte Pindo, ou como decía Otero Pedrallo, o noso Olimpo Celta. Unha tremenda desgracia para o país que, de alguna maneira, viña a evidenciar o seu modelo de xestión forestal. Mentras a cidadanía, mentras o Concello de Carnota reivindicaba outra maneira de xestión forestal apoiada en pôr en valor os atributos daquel monte máxico, o Partido Popular segue dándolle as costas a querer aprender da nosa historia e aposta pola extinción. O resultado é este, señora conselleira. Gastamos os cartos en apagar os lumes en vez de investir os cartos en cuidalo e valorizalo. Sí, señora conselleira, valorizalo. Porque o monte, como vostede ben sabe, ten 2 problemas. Por un lado, a pérdida do seu valor que o aboca ao abandono. E o outro gran problema que ten é o modelo de propiedade. O modelo de propiedade, un modelo arcaico que hai que intentar evolucionar e que outros xa tiveron oportunidade de poñer as pezas necesarias para que usted, cando chegou, puidera seguir evolucionando e convertilo nunha ferramenta ao servizo do país. Agora estamos a padecer a desgraza e estamos moi preocupados porque o que se estaba aventurando despois de arder todo o monte, o que se estaba aventurando pola cidadanía de cando chegaran as choivas, eso estáse a comprobar de que realmente ustedes non están a alturas das circunstancias. Por eso o BNG ven obrigado aquí a seguir reclamando que as actuacións, a seguir reclamando de que se tomen medidas para que poidamos contribuir a que o desastre de que por si foi xa que todo ardesa, eso non vaia a máis. Por eso, señora conselleira, vimos aquí a solicitar, a preguntar que medidas están a adoptar para impedir o arrastre da cinza e que a mesma estrague o manto e chegue aos bancos marisqueiros. Que medidas está a implementar para a retirada da capa dos lodos dos areeiros da berberecheira e garantir a actividade futura das mariscadoras? Vai declarar a zona catastrófica? Vai haber fondos para poder paliar? Moitas grazas, señor Rodas. Moitas grazas.